Unha xenebra feita en Galicia, en a que participa Vini Galicia. Esta empresa chantadina aposta desta vez por un novo produto, a xenebra, que está acollendo outra vez un forte auxe no consumo. Pero como nace esta iniciativa? Hai que pensar que estamos nunhos momentos moi difíciles en cuanto a ventas de todo tipo de produto e hai que facer cousiñas pois, un pouco que chamen a atención da xente, non? E, bueno, dei surxiu un pouquiño de facer unha ginebra a Nordés que fora bueno, pois, a unha destilación a base da uva albariño e despois pois, tamén buscamos un pouquiño de herbas daqui, da autóctonas da zona de Galicia para facerte máis diferente todavía, se cabe, con outras ginebras que hai no mercado, non? E, bueno, daí naceu, non? Levamos xa uns 5 meses con esta xinebra xa no mercado e, a verdad, pois estamos moi contentos. Unha xinebra que quere marcar a diferenza. Por iso se apostou por este deseño, ademais de intentar acadar un sabor que a diferencia das demais. Bueno, pois a diferencia máis notable, pois eso, que nombraba o seu aroma, non? Un aroma afrutado, un aroma... Pois eso, tamén te faz diferente coas esencias que atopas aquí na zona. É totalmente distinto, hai que pensar que as outras xenebras tamén son a base de destilación de vallas de nebro, isto é máis a destilación a uva, entón xa con eso xa se consiguen xenebras totalmente distintas. Unha peculiaridade que fai que Nordés este atendo un protagonismo importante no mercado, a pesar de ser moi nova, en Galicia xa é moi coñecida. No momento aceptouse moi ben, ademais, pois, bueno, tamén por precio somos moi competitivos, a base de... A pesar de que, bueno, pues que a materia prima e todo nos encarece bastante, pues, bueno, pues, está respondendo moi ben. De momento estamos o mercado está sendo aquí máis ben en Galicia, non? Pero bueno, sempre pensando en ir crecendo pouquinho a pouco. Esta bebida non é a primeira galega, pero dende Vini Galicia apostan porque o proceso se faga todo na nosa terra. Vamos a ver, hai máis xinebras galegas, o que pasa que o normal é que a destilación desas xinebras sea en Londres, vale, que é onde é original a ginebra. Esta é destilada, elaborada e embotellada en Galicia. Eso sí que de momento pues, podemos decir que fixemos todo o proceso aquí en Galicia. Dende logo que é unha boa maneira de facer rendible aínda máis a Ribeira Sacra. Temos unha terra que pode dar moito de sí, e esta empresa chantadina non quere perder esta oportunidade. En principio se elaboraban moi bons viños, empezamos tamén con os bons licores, sobre todo fora de Galicia son moi ben aceptados o que é o tema da aguardiente de licor café, aguardiente de ervas e todo eso, pois tamén, por que non facer algo máis cos nosos subproductos, non? Non só centralizarnos a dúas cousas, o que decía tamén chamar un pouquinho a atención do consumidor. Sabemos que un viño pola noite pois, é difícil de consumilo, digo, noite a partir de X horas. Sin embargo, unha ginebra pois, é moi aceptable, é dicir, cubrir un pouquinho todo o espacio do día en cuanto a consumos de produtos. Non? Pois agora que xa a coñecen, poden probala. Iso sí, beban con moderación.